O CEI Mariña Mansa únese á lista de instalacións educativas que van ser reformadas pola Xunta de Galicia para mellorar a súa eficiencia enerxética por un valor de 900.000 euros. Unhas obras que actuarán sobre os illamentos, tanto nas fachadas, na cuberta, no falso teito, melloras tamén na iluminación LED, sustitución das carpinterías metálicas, actuación tamén sobre o patio polideportivo, sobre a caldeira, unha rehabilitación integral sobre eficiencia energética que pretende, por un lado, a reducción de consumo, por un lado, no ámbito económico tamén para ser máis respetuoso co medio ambiente. O IES Lagoas, o IES Eduardo Blanco Amor e o Ferro Couselo tamén están sendo rehabilitados cun custe total de 4,5 millóns de euros. Complementanse con outros plans de mellora que este verán se viron incrementados co obxectivo de facer espazos máis abertos e humanizados para o alumnado, tras o ocurrido ca pandemia que deixou clara a necesidade deste tipo de instalacións. Recordar tamén obras importantes para este ano 2022, como é a posta en marcha, despois dun investimento de preto de 10 millóns de euros en colaboración Xunta e Deputación de Ourense do Centro de FP de Innovación, ou outras, como é a posta en marcha para o ano 2022, finalización desas grandes obras, un investimento de 6,7 millóns de euros, como é o Centro de Discapacitados.